Opa, xentiña da boa. Vou lavar as pezuñas. Bueno, hoxe seguimos na línea inverno. Quentar o corpo, culler. Despois xa teremos tempo para facer pratos tempados e demais que non estén tan quentiños como agora. Xa tarda a primavera? Non, ainda non. Hai que lidiar co inverno. E para iso, joder, será que non temos material aquí en Galiza, Mi madriña, de culler. Empezamos por as legumes, acabamos por a cantidad de verduras e berzas que temos na terra, e mi madriña. Bueno, hoxe imos misturar o que son, chámanse superalimentos, eu creo que superalimentos son todos, todo é necesario. Entón, dentro dun orden, non? Evidentemente, non son quen tampouco para catalogalos ni nada, pero sí que lle chaman os feixóns estes negros, é un deles. Ora, que queres que che... Si isto é un superalimento, isto que é? Ten tela, non? Mais outra cousiña máis. Imos a facer unhas fabas que imos a cocelas con unha cebola, con estes dous rabos que xos teño desalgados, de porco, e cos anacos de touciño. E falta a cor verde, a cor nosa. Bueno, verde, é que chamase berza branca. Polo tanto, eso de verde, inda que ten partes de verde, xa veredes. Moi rica. Ademais, estou vendo esta imaxe, sei por onde anda, o Rafa xa. Esta ría, con esas bateas, ese contorno de fondo. Eu xa teño pistas, non sei vos. Rafa, amigo, por onde andas? Oído na horta, chef? Por suposto que sí, se queres berza branca, eu vin onde está a mellor berza branca de Galicia, que para iso somos o Estache Bo. E para iso vouche presentar aquí a Santi Pemán, que ademais de ser un piloto de aviación, sí ou non? Ex piloto de aviación, cultiva esta maravilla que é a berza branca. Her beauty's like a bunch of roses. If I ever tell you about Maxine, you older say I don't know what I know, but murder she wrote. Murder she wrote. En Finca Los Cuervos, e tedes esta maravilla, ademais hai que probés a un montón de cociñeiros de renome. Principalmente estamos orientados a iso, a hostelería, os cociñeiros, non? Tanto como de renome como non de renome, non? Cociñas que queren este tipo de produto, non? O produto de tempada. E despois tamén, pois, un poquinho tamén a particulares, non? Calquera persona pode facerse co que tes Sí. aquí, non? Eu veño concretamente a por berza branca. Cal é a berza branca? Pois mira, a berza branca é esta. Esta de aquí. Esta de aquí. En que se diferencia coa tradicional galega? Pois mira, a diferencia é nada máis que na cor. Esta é unha hibridación natural, non é modificado genéticamente nen nada. Sí. Vale? Para que entendades, cando isto chega ao ciclo final, saen unhas flores, vale? E o único que fixeron foi mezclar o polen desta variedade que é a galega con esta que é branca, non? Sí. Entón, ao mezclar o polen, pois sae unha mestura dos dous pais, non? Que é este tipo de berza. Entón, se te fixas, canto máis crece ou máis a repolla, é máis branca. E tamén co frío intensifícanse moito as cores na horta, nos vegetais, non? Entón, pois, bueno, como te fixas a diferencia fundamental... Pártese como a berza de toda a vida. Sí, como a berza de toda a vida. Levántate que nos vexan na casa, a ver. É toda branca, non? Sí. Se te fixas, bueno, esa está un pouco... Mira, esta que está perfecta, sí. Non ves? Vaise convertindo a cor verde en branca, toda. Moi bonita, ademais, Isto, ademais, pode servir ata como decoración dun centro de mesa. Como se come esta berza? Pois mira, podese facer de moitas maneiras. A máis sinxela que máis me gusta a min é fervela. Fervida e listo? Fervida e listo. Se queres máis crocante e menos tempo... Canto tempo se ferve unha berza destas? Bueno, isto necesita 10 minutos. 10 minutiños. 10 minutos, porque a berza canto menos ferva é máis dura no estómago, non? A digestión, non? É máis potente, por así decilo. Entre 5 minutos e 10 minutos. Vale, pois non sei que receita vai facer Xoanqui, pero que che parece? Vale, che? Perfecto, están perfectos, moi ben, vale, claro. Pois daba a conta del. Amigo, graciña Santi por atendernos. E vos a sabedes, se credes algo, en Finca Los Cuervos. Así de fácil. Unha aperta, compañeiros. Ben, moi ben, aquí o temos.
Pois sí, é bonito, claro que sí que é bonito. De feito que dicían, de un centro de mesa, o poría, tamén, desde logo. Bueno, pois nada, isto imos a facelo despois, nunha tixola. Pero agora imos a poñer estas carnes, a cebola e máis os feixóns negros a cocer. Na pota rápida. Aí vai, arrimamos por aquí. Moi ben. Gran invento, Facemos todo enseguida, botamos a cebola enteira. Vaise desfacer. Co tempo que leva, porque isto aproximadamente os rabos e tal, isto en 35 minutos, 40 minutos, por aí vai a cousa. Xo deberíamos de ter listo. O chourizo máis os allos aparte. Aparte porque lle sacamos máis sabor, podedes metelo igual, pero vaise desfacer demasiado, non? En cambio, se collemos unha tixola, que é o que vamos a facer despois, e rustrimos en liscos os allos máis o chourizo, despois engadimos as carnes troceadas, sabedes, hai máis potencia de sabor, vai a estar, pois, mellor, e se non probades. Ben, aí vai. Por aquí, os feixóns negros, chámanlle un superalimento. Aquí, en Galiza, sí que é certo que ainda non están moi... Bueno, non os temos, sí que os temos en todos lados, vamos. Me refiro de que nas nosas casas, en algures, pues, non se solen consumir. A fava branca. Claro, eu que queres que che diga? A mí me poño unha fava de Lourenzá e cuidado, é sin ser de Lourenzá, a fava que hai aquí en Galicia, cuidado con ela. Pero isto por Sudamérica, úsase moitísimo. Bueno, os teño do día anterior, en auga. Úsase moitísimo, de feito, a min que me enseñou a comelos foi un tío meu, Juan, que lle mando un saludo a Juan e meus primos, a Juan tamén e a Jané, que andan por alá por Sao Paulo. E ali sí que él me comenta de que non é todos os días, pero case mesturado o feixón negro con arroz. Está aí, está ao día, como aquí a pataca, pois por aí vai. Vale. E de verdad, sentan ben, están moi ricos. Vou botar un pouquiño máis de auga. Agora o que temos que facer é levantar o fervor desa tarteira e escumar. Despois pechamos a tarteira e en 30-35 minutos debería estar listo. Vale, no número 2. Xa vou usar isto para escumar e teño aquí a miña ferramenta preferida, porque si é certo que con unha culler, cunha simple culler, pues, o que facemos, ou cun cazo, o que fixemos toda a vida, non? Para escumar, coller e e vamos quitando por aquí. Pero que aquí te queda o xusto, non queda nada de caldo. Apáñanse moi ben os lixos tamén. Paga a pena, mercalo. Leva moitos anos tamén comigo. Moitos anos. Moitas veces que nin saco tampouco, porque para escoar e demais tamén me sirve. Pois imos a escumar. E para iso, collemos un pouquiño de auga aquí. Vaime caer, aí vai. Agora sí. Un caciño de auga para deixar o lixo. A escuma deixamos aquí. Ben, xa comeza a levantar o fervor. Importantísimo este paso, senón... Ademais, non é a primeira vez, bueno, tamén ten que ter moito lixo, ten que ter moita escuma, pero sí que, dis que eu nunca me pasou, de que se non escumas ben, pois pode obturar aquí a válvula. Ten o seu sentido e a súa lógica, Ben. Vale. Non vedes, pasa de aquí a aquí. O xustiño. E non quitamos ningunha auga, se unha veces, unha cantidad de veces collemos o cazo e ahora vai a mitade da auga da cocción. Ben. Veña un pouquiño máis. Pasen todos os guisos, despois depende tamén do que fagas, depende do tipo de carne, pois hai máis ou menos escuma. Todo iso son... Bueno, non é que sexa suciedade física da carne, é dicir, que este sucia do que nosotros consideramos como pó, non? Inda que tamén hai. Vale, veña, Xoanqui, xa pechamos.
E retomamos con isto cocido. Para seguir traballando. Para seguir cociñando, para seguir divertíndonos na cociña. Bueno, mirade, é o chisco dun ollo, xa sabedes, para vos absolutamente nada de tempo. Para min vai ser esos 35 minutos aproximadamente. De todos os xeitos, o tempo exacto, vos lo digo despois, cando retomemos, vale? Veña, ata agora. Remata a fervedura, quitámolo o vapor, imos a por unhas bandexiñas para quitar as carnes e máis os feixóns. Estes váleme. Veña, trae para acá. Vale, por un lado temos por aquí o touciño. Vale. Ben. O rabo, que rico é, Joder. Agora imos a cortalo en anacos e que non quero deixar aí os feixóns, entón vamos a facelo por outro xeito, así. Aí vai. E aí vai. Isto en anaquiños. Bueno, coceu 35 minutos, vale? Exactamente. Ningún minuto máis, ningún menos. Puse o temporizador e ala foi. Esta cebolinha que me queda aquí. Os feixóns, imos a ver. Vale, perfecto. Están cocidiños, están perfectos. Agora, se queremos espesar un poquinho a salsa, o único que temos que facer é machucalos un pouquiño e listo. Pero a min gusta máis así. Vou vos dicir por qué. Poden cocer aínda un poquinho máis. Ahora mesmo están ideais. Que pasa? Agora vai a levar unha segunda cocción que imos a botar despois. Entón, é interesante, como cando facemos o arroz, e queremos facer o arroz fritido, pasalo despois, pois que non abra o gran, ter moito cuidado, pois se son 18 ou 20 minutos, deixalo en 16. Os 2 minutos despois do arroz, pois é exactamente igual. Imos a pensar así. Vale, listo? Sí. Moi ben, veña, adiante. Por un lado, por outro lado. Ben, collemos as carnes. Inda queiman, entón vou empezar con isto. O chourizo en liscos. Esta receita, en vez de con feixóns, bueno, ca berza branca, podemos botarlle así, non? E moita xente o que fai é facer unha allada. Pemento doce, allo, aceite de oliva e fora. Nosotros non a vamos a facer, que podese facer, despois ao final, incluso para complementar. Que pasa? Que xa imos a ter a allada con isto e máis o pemento, en vez de botarlle pemento doce, botamos este chourizo. Que vai a casar moi ben cas carnes, que pasa que este vai frito. Vai casar moi ben cas carnes e vai darlle aí rock and roll ao padal, sabedes? Ben, chourizo, listo. Os dentes de allo. En liscos. Sí, en liscos. Van quedar en liscos. E o cale que imos a cocelo. E despois imos incorporando. Mentras vai cocendo, vamos ir cortando en anacos. Toda esta carne imos metendo na tarteira, na tixola, algo que teña tapa, vale? Importantísimo. Dixen cale, verdad? Váiseme. É que non paro, agora de verdad, é que non paro de cocer cousas verduriñas. Ven a verdura de inverno, é que é fantástico, hai que aproveitar. E bueno, e como decían no vídeo, non? Produto de tempada, por favor, sempre, sempre, sempre. Veña, así en lisquiño, sí? Aí vai para a esquiniña. Eso, deixámoslo aí. Este tamén aquí na esquiniña e xa o deixamos aquí. Quieto. Vale. Moi ben. Tixola, wok, tarteira
Eu que teño este, que é moi cómodo, gustame moito. E a tapa onde a teño? Ai, pois non teño tapa para isto, pois logo non me vale. Se non teño tapa para este non o teño, é para outro, carai. É certo. Pois nada, vai na tarteira. Aí vai. Moi ben. Ti, fora. Unha tixola tamén nos vale. As orellas. Desaparecen un ratiño. Disculpademe. Vale. Aquí témolo. Agora sí. Aceite de oliva, virxe extra. O fondiño. Ben. Dentes de allo. Pouquiño a pouco. Separadiños, así. Desde logo facedeo, porque eu non sei, pero máis sinxelo non podemos... Non me quixen complicar nada a vida precisamente para que collades as verduriñas e collades todo o seu sabor. E ademais, son 4 pesos. Non temos que andar con ingredientes caros ni nada. Imos á praza e con 4 cousiñas imos solucionar. Como un prenda, vou lindo. 98765. Ben, aí queda. Aí queda. Seguimos. Pouquiño a pouco. Isto que vaya soltando, que vaya collendo o seu sabor do allo, inmediatamente despois embarcamos co chourizo e despois ca verdura. E vou a poñerme antes. A verdura teño lavadiña. Collín debaixo do grifo, folliña por folliña, cos dediños, pim pam, vale? E agora, aquí cortamos o talo. Podemos seguir cortando, isto o deixaron anacos. Eu vou non deixar así. A mí encántame así. É moi bonito. Vai perder a forma, pero non é desagradable coller este anaquiño. É o ideal. Anacos de bocado. Oye, sí que é bonita, É sabrosa. A berza branca. Anda que non hai variedades, de berza de todas, e van cambiando de sabor uns con outros. Baixamos, 5, 4, 3, 2... Eso, no número 2. O chourizo. Imos embarcar con el. Veña, para adentro. Pouquiño a pouco. Mirade, o teño no número 2, Non corre prisa, non queremos torrar, non queremos dourar todo aí. Vale. A modiño. Seguimos. Quitamos esta parte duriña e comezamos cas carnes. Ben lavadiño, Auga, se queredes lle botades unha pinga, pero unha pinga é unha pinga de lexía, que é o que fago na casa. Teño unha lexía que xa é especial. Merques en calquer supermercado, Para lavar a leituga, bueno, para todas estas cousiñas. E aí está, hincho a pía unha tina. Porque últimamente encher a pía está ben. Podes decir, joder, que agarrao. É que a auga, cuidado, está sendo cara, Non é unha coña. Mirade, agora collemos o rabo e así. Imos cortando así, vale? Pouquiño a pouco. Témolo. Xa o temos cocidiño. Jo, que como recende, que rico, por favor. Que bon. Quieto, este para aquí. Este xa vai así, xa non ten aquí articulación, pero cortamos así un pouquiño, vedes? Intentamos sacar anacos. Ca orella tamén, fase unhas receitas, cuidado. Aquí temos unha, mirade. Isto é un luxo sacalo. De verdade, Facede esa receita, por favor. Buscamos a xoja. Aí temos. Aquí debería ter outra máis. Aquí está. Vale. Non quere. Xa, agora, vedes? Listo. Todo isto é xelatina, ademais, é unha virguería.
Cas patiñas tamén habemos de facer algunha vez. Xa fixemos, pero seguiremos traballando con elas. Ben, o touciño, exactamente igual. Aquí, agora, que vou a ter controlando, imos subir un pouquiño o lume. O 4, vale. O touciño, exactamente igual. Anagos de bocado. E agora é cando ven a segunda cocción. Vedes como é a carne, verdad? Vosotros, cantas veces fixemos cocido? Fixechedes cocido. Vedes que ainda está enteiriña, ainda se mantén, pero, por o contrario, está cocidiña, moi ben cocidiña. Pero ainda aguanta este segundo proceso. Aí é o punto onde temos que chegar. Por eso son esos 30 minutos. Vale, eso deixamos. Agora, volvemos para aquí. Xa comeza isto a ter un arrecendo decente, chulo, bonito. O chourizo xa comeza a falar, vedes? Mirad o que pasou, vedes? Isto é interesante, por eso non lle botamos o pemento doce. Porque xa o temos aquí. Non queremos frixilo, queremos soltar, que solta así un pouquiño e aproveitalo todo. É a única grasa que vai a levar. Nada máis que esta. Ben, embarcamos co touciño tamén, lume baixo. Eso, que torre ahora un pouco. Estou xa teño a sorrisa que eu arrecendo. Eu creo que teño tocado o nervio o simpático. O nervio simpático. No momento que cheiro algo rico, sábeme a sonrisa de parvo. Veña, para adiante tamén. Bueno, non me digades que isto non está collendo unha cor e un aspecto. Agora, metemos esta verde despois unha pataca frita. Non se xades brutos, o de pataca frito dicía de broma. Pero colle outro aspecto, a que sí. E agora, eses 7, 8 minutos que falta por cocer, imos cocelo, pero caberciña. Ven para cá. Fora e fora. Vedelo chollo, non? Non me vou a mover daqui. Repito, non queremos frixir o touciño, nin queremos frixir esta carne. O que queremos é que lixeira, que se mesture ese sabor. E para iso, lume baixo, mirade como temos. Xa collo outro xeito. Vai haber pejas aquí, xa veredes hoxe, para comer estas faviñas. Pois sí que é certo, en Sudamérica, por aí, sobre todo en Brasil, teño aquí un cámara ao lado que tamén me comentaba, que ten un familiar que tamén o ten aquí arriba. Pois que é unha costume aquí como a pataca, aquí non sabemos comer sin pataca. Pois ali igual, os feixóns negros, con un pouquiño de arroz, e nin tan mal, olles. Mira por aí. Bueno, vedes? Vale, perfecto. Seguimos. Eu creo que así, ideal. Seguimos, botamos a berza branca, así enteiriña. Isto vai mermar, non vos asustedes, moita botas e non sei que. Isto agora, cando tapemos, por iso é importante a tapa, que antes decía, oye, a tapa que? Esta auga de cocción vai ir por aquí. Vou retirar isto. Fora. Agora sí, que podemos meter. E 6. Unha e 2. 3. E agora, auga, que teño aquí unha pouca, ainda teño que ir a por máis. Non vou ir a por máis, está ben así. Precisamos a humedade xusta, non é unha sopa. Vedes a auga que hai aí, verdad? Bueno, agora sí. Levantamos o lume a que ferva, 9.
imos asentando. Cando iso comeza a fazer que vai a ser xa, voltamos outra vez cos feixóns, vale? E vai a quedar aí quieto. E o sal, o ideal para saber como temos que o sal, temos as patas que están desalgadas, estaban un pouquiño salgadas, non? Entón, aquí sabemos o punto de sal que temos. Casi non lle fai falta casi nada, Está ideal. Vou botar un pouquiño e fora. Agora, asentamos. Faced estes guisiños, por favor, de verdad. E se non, pois uns garabanzos. Eu se vos digo esta receita agora mesmo porque isto está che moi bo. Son, de verdad, moi ricos. Estas verduriñas que ten que incorporarse na nosa dieta, machiño. E que están aí. Veña, agora, os feixóns. Vounos botar todos, sabedes? Sí. E agora, asento. E agora sentamos. Baixamos un pouco o lume, que xa ferve, 7, 6, 5. Uau, que bon, que rico! Aquí temos que ter moito cuidado, vale? Cando metemos a paleta, de non ir machucando. Que ainda que machuquemos algún non pasa nada tampouco. Espesa a salsa. Non lle dejades a nada, ainda queda máis, con máis sustancia. Vedes a auga que hai, verdad? Eu penso que é suficiente para esos 10-15 minutos. Se non, engadides unha pouquiña máis. Pero agora mesmo está ideal. É unha pedazo de tarteira esta. Rica. Bueno, amigos, amigas, vémonos no chisco dun ollo. O sea, en nada. Ta agora. Nunha pota rápida cocemos os feixóns, o rabo, o touciño e a cebola durante uns 35 minutos. Reservamos a auga e picamos a carne. Nunha tarteira sofritimos o allo e o chourizo. Engadimos a carne, as berzas e os feixóns. Poñemos a punto de sal e deixamos cocer uns 10 minutos máis. Empratamos e listo para comer. Xa o dito, eu non teño que falar. Ledes, non? O que pon aquí, verdad? Ledes. Pois listo, isto é o resumen, de hoxe o temos aquí, na tapa. Bueno, mirade, o arrecendo que hai na cociña, xa decido, como te repites, que é verdad. Entón, me repito porque é verdad. Aquí xa iban a meter a culler, Está moi rico. Xa provei a berza branca, agora mesmo colleu todo o sabor dos ingredientes que temos aquí e desde logo é para repetir. Eu non vos dixo nada máis, o único que provedes. Sede felices, sorride e, por favor, cociñade, facede estas cousas que ademais me están chegando cantidad de mensaxes de pratos que se fan e fotografías que se repiten. Joder, faime unha ilusión, de verdade, faime moitísima ilusión a través de redes sociais e demais. Bueno, un biquiño moi grande e ata outro día. Chao. Que non perdo calor.